O Cerco Galego celebra que a costeira do Bocarte no Cantábrico se manteña como a toda agora. Os pescadores agardan que se chegue a un acordo xusto para o cambio que se ven no modelo para o vindeiro ano. Esta semana, e tras varias reunións celebradas, acordouse manter a costeira do Bocarte no Cantábrico noroeste tal e como se estaba a desenvolver, sen cambios no reparto, decisión que celebran gran parte dos cerqueiros de Galicia e da comarca. Vémolo ben porque isto foi o que dixemos xa aí atrás. Na nosa reunión en Ribeira hai unha parte da asociación que quere que, como eles, fixéronos meter dentro destes grupos todos, unha parte de Portosín está lá en Marín, outros aquí, a Cerga por un lado, todos por un lado, éramos que somos, maioría somos os gallegos. Os gallegos somos máis barcos que os vascos e os cántabros xuntos, porque somos 150 e tantos ou 160 barcos. Eles son 60 ou 70 barcos. O sea que, tócanos, como mínimo, tocaríanos a mesma anchoa que a eles. Sen embargo, no modelo proposto polas OPP cántabras, a maior parte da cota iría para os barcos do País Vasco e Cantabria, algo co que non estaban de acordo os armadores galegos. O que pasa que van as agrupacións, os que nos están representando, nos engañaron prácticamente, entramos nelas, eu xa levo moito tempo en cerqueiros galegos, pero entramos nelas, e eles o que querían era que entráramos en pesca, o PES Cantábrico, para que? Para que agora ver como estou vendo eu nos vídeos e nos periódicos, que agora din que son maioría eles. Foi un engaño, ese xa foi o primeiro engaño, e o reparto non é xusto. O reparto xa non é xusto, porque non se reparteu os históricos de hai anos para acá. En vez de facelo nos últimos 4, como estaba recollido no novo regulamento. Está ben que se retrase este reparto, que non se reparta este ano, que nos volvamos a xuntar, e nós os gallegos nos debíamos de xuntar todas as asociacións que se fixeron, todas xuntas, cos nosos representantes, principalmente co noso presidente das cofradías gallegas, tanto e despois co presidente da Federación Gallega, e máis cos presidentes de Pontevedra, das cofradías de Pontevedra, e co presidente das cofradías de Coruña. Todos xuntos. Tínhamos que facer unha reunión, e despois falar co conselleiro. Para poñer en común a postura de Galicia, pero Pérez lamenta que haxa asociacións galegas que forman parte da OPP Cantábrico. Eles non o poden levar directamente, non o poden, porque hai representantes de aquí. O que pasa é que nos teñen engañados. Os volvo a dicir o mismo, nos engañaron a todos. E agora hai que volver. Galicia ten que xuntarse, os vascos teñen o que teñen, nós temos o que temos, e debemos de facer un reparto xusto, que nadie quede sin peixes, nin os rapaces novos que poidan vir, tal como queren facer, que queren deixar peixe para as cofradías, e queren deixar peixe nun cupo para o goberno telo, para podelo distribuir en outros barcos que poidan surgir, paréceme todo moi ben, pero todo para eles, non. O armador sinala que o sector galego teríase que unir, pero apunta que na actualidade está moi dividido. Ese é o problema, pero tiñamos o que facer. Eles agora din que tan pronto se empece, que agora que van a empezar o mar, resulta que din que van facer unha concentración en Ondarroa. Non? Eu non o vexo ben. Non o vexo ben. Logo, nós tamén tendríamos que facer outra, pero con quen? Con quen contas aquí? Que nos dividiron. O Cerco de Galicia afronta o inicio da costeira do Bocarte no Cantábrico noroeste este luns, pero con deberes sobre a mesa para achegar posturas para o novo modelo que rexerá esta campaña a partir do vindeiro ano.